O Concello de Boiro está a levar a cabo unha campaña de concienciación sobre a recollida selectiva e a implantación do quinto contedor para concienciar a veciñanza sobre este contedor, que se comezará a empregar nos grandes produtores. Boiro dá un paso máis cara á sostibilidade coa posta en marcha dunha campaña de concienciación sobre a recollida selectiva e a implantación do quinto contenedor, o chamado contenedor marrón, destinado aos restos orgánicos. Estamos iniciando unha campaña de concienciación para a recollida selectiva en este caso da quinta fracción, que ven sendo a recollida de residuos orgánicos, non? Bueno, xa vimos facendo este traballo xa fai 4 ou 5 anos, eu creo que desde o 2020 xa se foron repartindo composteiros domésticos, eu creo que alrededor de 400 composteiros xa se repartiron en distintas vivendas do Concello. Agora seguimos con esta campaña de concienciación, repito, para ir xa familiarizando a poboación da necesidade de ir mellorando en xeral na recollida selectiva de residuos urbanos ca implantación deste quinto contenedor para mellorar o reciclaxe, o medio ambiente e vai en favor da saúde en general de toda a veciñanza, non? O Concello instalou un tótem informativo na Rúa Peonil e organizou xornadas divulgativas sobre o novo sistema de separación de residuos coa intención de concienciar á cidadanía. Cada quilo mal reciclado sube o custo do servizo e Boiro paga máis d'1 millón de euros ao ano. Das malas prácticas que se veñan realizando por parte de algunha cidadanía, non? De deixar os enseres, eu creo que é un problema que non afecta solamente a Boiro, sino en términos xerales a todas as poboacións, de que se veñen deixando enseres tirados na rúa, cando nós temos un servicio desde o Concello, un servicio gratuito no punto limpo de Espiñeira, hai un número de teléfono tamén de recollida porta a porta para recoller cando nos pidan os cidadáns e cando teñamos servicio disponible para recoller porta a porta, repito, ese tipo de residuos e, bueno, facer un pouquiño de fincapé en isto tamén, aproveitando que estamos falando hoxe de mellorar todos, nós tamén somos os primeiros que o estamos facendo. Esta iniciativa enmárcase na estrategia de reciclaxe que Boiro leva impulsando nos últimos anos, coa distribución de máis de 400 composteiros domésticos e programas formativos sobre compostaxe. Ademais, os días 24 e 31 de outubro celebraránse novas xornadas prácticas sobre compostaxe, separación de residuos e aproveitamento vexetal. As persoas interesadas poden inscribirse a través da web municipal ou no Departamento de Medio Ambiente. Xa por alá no ano 2019 empezamos a traballar isto, implantamos no 2020, como decía o concelleiro, 400, xa levamos repartido 400 composteiros domésticos que están funcionando moi ben e, bueno, estuvemos facendo durante estes anos tamén, casi todos os anos, reciclaxe a esas persoas que xa o poseen e, bueno, e neste momento, como dicía que o 24 e 31 deste mesmo mes vamos a facer tamén outro curso de reciclaxe para esas persoas, pero tamén está aberta ao público en xeral e que poden inscribirse na web do Concello no Departamento de Medio Ambiente, que aínda están abertos as inscripcións. A implantación do contenedor marrón farase de maneira progresiva e arrincará en novembro cos grandes produtores, con 48 contenedores nesta primeira fase. Vamos a empezar xa con ese quinto contenedor de orgánico e que vai ser implantador por fase. A primeira fase foi os composteiros e agora unha segunda fase que é os grandes produtores. Como ben dicía o concelleiro, vai ser para os restaurantes, no tal van a colocar 48 contenedores. Vai ser para restaurantes, para comedores de colexios, tamén para o centro de día e, bueno, aquelas instalacións que teñan comedores e que haga desperdicios de alimentos e, bueno, é unha primeira fase, aí iremos corrixindo pois errores que podamos cometer e depois xa entraría nunha terceira fase que xa é a implantación xeral a todo o público en xeral. Esta campaña conta co apoio da Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático e co financiamento da Unión Europea a través dos fondos Next Generation, dentro do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia. Boiro aposta así por un futuro máis sostible, no que reciclar non só é cuidar ao medio ambiente, senón tamén aforrar.